Soache esta casa se consumes produtos lácteos. En Galiza seguramente algunha vez viches produtos da Casa Grande de Sanceda, pois mediante a súa web teñen a opción de ir a visitar a casa. Hai diferentes ecovisitas para particulares dependendo da idade do público, da tempada e da disponibilidade. E tamén podes ir por libre a visitar a tenda. Cando chegas, o primeiro que fan é explicarte un pouco a historia da casa e da parella que empezou ca explotación gandeira. E despois empeza a visita pola granxa. O primeiro que fan é levarte a ver as coellas, dasles de merenda unha folla de leituga ou de berza e unos mimos con moito cuidado. Hai adultas e tamén pequeniñas. Ao carón das coellas está a horta e teñen tamén a zona de compostaxe. Despois facemos o mismo cas galiñas, damoslle un pouco de millo de comida e con estas porquiñas que son dúas porcas celtas que foron abandonadas e eles as rescataron. Despois vamos a ver as cabras e tamén damoslle de merendar e as cepillamos un pouco e o mesmo con estos ponis. Cada animal ten a súa zona e o seu prado para poder pasear tranquilamente. Nos íbamos con nenos e colaboraron coa plantación dunhas cebolas que estaban a plantar e despois colleron estes mini tractores para chegar á seguinte parada, que ir a ver as vacas nodrizas. Ao tratarse dunha granxa ecolóxica, as vacas andan polo prado a maior parte do tempo, pero en certas horas veñen os establos para comer o heno. En este caso foron os nenos os que lle deron este postre ou merenda. Para considerarse vacas ecolóxicas teñen que tamén cumprir outros requisitos. E a seguinte parada foi a miña favorita. Fomos a ver os tenreiros a gardería e demoslle un biberón. Son a cousa máis linda e fermosa que vin na miña vida. Eran tan pequeniños, inda que estean separados tamén os xuntan cas mamás a certas horas para que estean xuntos. E a seguinte parada é a sala do ordeño. É unha sala moitísimo máis aséptica na que meten as vacas 2 veces ao día e múxanas para sacarlles o leite que pasa por estes tubos á sala do lado, que é a sala na que se fan os yogures. E como vos digo, por ser unha granxa ecolóxica, estas vacas dan a metade de leite que noutras explotacións. A última parada é un vídeo explicativo no que te ensinan por que as vacas son ecolóxicas e os requisitos que teñen que cumplir para poder considerarse como tal. Tamén teñen un mostrario de todos os produtos de Sanceda, xa que non só teñen yogures, senón queixos, xeados, manteiga, incluso kombucha. E xa así que sí, terminamos cunha merenda feita con produtos de Sanceda, como este yogur con granola caseira, unha táboa de queixos, como este con forma de flor que estaba boísimo, kombucha, yogur de beber, vamos, unha ledicia. E despois fun a visitar a tenda e ademais de produtos de Sanceda tamén teñen de outras marcas ecolóxicas. Ao saír, cos peques disfrutamos desta parte que teñen así con máis tractores de xoguete, unha torre de rodas apiladas e esta zona con excavadoras que lles encantou. E por certo, os envases de Sanceda están separados en 2 componentes para que sea moitísimo máis sinxelo de reciclar e ademais de yogures tamén mercamos o queixo de pastoreo co cortador especial para facer as flores. A verdade é que é unha visita moi interesante e que repetiríamos sin dudar.